A publicación sobre igualdade nas escolas deportivas municipais é o resultado dun estudo elaborado durante o curso 2016-2017. Nel detectouse a masculinización e feminización de certas disciplinas practicadas por rapaces de entre 4 e 14 anos e o maior abandono por parte das rapazas. O deporte é un dos eidos nos que é preciso fomentar a igualdade e así o tiñamos detectado nas propias análises que facíamos das nosas do noso deporte ao final de base no propio concello e un dos eidos fundamentais nos que hai que traballar para fomentar a igualdade, para conseguir que ser muller ou ser home non sexa algo que sexa pois ao final relevante na vida das persoas, que poidamos vivir tranquilamente en igualdade. O obxectivo deste estudo é afrontar o reto da igualdade en todos os eidos, empregando actividades como a deportiva para rachar estereotipos e promover valores. A nos sí que nos pareceu moi interesante a opinión dos monitores e monitoras, é dicir, no sentido de que quizáis o primeiro problema está na propia familia, non? Que consideran que deportes son masculinizados e outros feminizados, esa optan de entrada por achegar os seus nenos e nenas hacia determinados deportes, non? Entón aí hai que traballar tamén nas escolas, nos propios centros, non? Onde cada vez as horas destinadas á actividade física é menor. Entre as accións concretas que se levarán a cabo para acadar este obxectivo están a formación do profesorado en materia de igualdade para proporcionarlles un método de traballo neste eido, o fomento de deportes diversos, a eliminación do estereotipado na imaxe promocional de eventos deportivos e torneos, a intervención nas familias ou a mellora nas instalacións, por exemplo, no referente aos vestiarios. O informe redactouse en base a entrevistas a 76 monitores e membros destacados das escolas deportivas municipais e enquisas realizadas en 22 das 31 escolas. As principais conclusións que se obtiveron foron a aceptación do deporte como promotor de valores positivos e a necesidade de actuar para acadar a participación das mulleres en igualdade nas actividades deportivas.